Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión desplazámonos ata a Vila Pontevedresa da Estrada, pola que transcurre a 29ª edición da subida á Estrada. Con pouco máis de 70 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Xián Prado, piloto no Campeonato Galego de Montaña e pertencente á escudería Maki Sport. Boas, Xián, que tal? Hola, que tal? Aquí andamos, ben. Bueno, para comezar, poderías falarnos un poquinho sobre o teu Fórmula UT da Evo 2? Pois é un Fórmula, o último Fórmula construído por Paco Outeda, que temos de fai casi 3 anos, e que, bueno, fomos evolucionando un pouquiño a pouco hasta estar ahora mismo no estado no que está. Vale, por que escollestes un Fórmula e non, por exemplo, un Carcross ou calquer outro carrozado? Quizás pola sensación, saber, tampouco tuve nunca a oportunidade de conducir un carrozado, xa aquí desde o primeiro momento cando corrín co Fórmula, pero creo que a sensación de que a cabeza destapada da adrenalina que dá, creo que non che vai dar un carrozado ou un carcross nunca. Vale, dentro do campeonato galego estás obtendo bastantes bons resultados. Plantexaches de pegar o salto ao campeonato, por exemplo, ao nacional ou internacional? No, de momento non, de momento estamos acostumbrándonos ao coche pouquiño a pouco, sí que é certo que este ano están baixando moitos tempos de carreira a carreira, pero de momento vamos seguir luchando aquí en Galicia, que hai moito nivel. Vale, que consello lle darías á xuventude que lle gustaría correr en montaña? Que aforren, porque é verdad que é un deporte moi caro, é extremadamente caro, pero que si queren correr que se tiren a él, porque ao final a satisfacción que che dá é increíble, a xente que conocen nas carreiras, todo, o sea, non se pode decir ninguna parte mala quitando a parte económica de por que non animarse a correr. Vale, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo típico da zona que teñamos que ver ou que comer ou visitar ou algo? Aquí está claro que, por exemplo, temos moitos monumentos. Estamos a Torre de Guimarães, que é moi bonita aí abaixo, está o Pazo de Oca, Sabucedo, aí todo. É unha vila onde se pode visitar moitos sitios. E onde comer, como non, direche os meus patrocinadores, poden ir tanto a Mr. Pizza como na hamburguesería que abreu aí de Wild Burger, como a Regatos, que en calquera deles van tratar espectacular. Vale, e xa para rematar, a pregunta pola que naceu un poquinho o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter o tema todo da saúde mental dentro do mundo da automoción, dos rallies, da montaña? Eso é unha pregunta complicada, porque, primeiro, creo que non hai que estar moi ben mentalmente para meterse con un bicho destes a 200 por unha carretera. Pero despois sí que é certo que hai que saber tamén racionar como pasar en cada curva. É dicir, non podes tirarte como un cabestro por unha curva que sabes que non vas pasar, porque te vas a meter un fogonazo e vas a coller medo por sempre. Pero creo que ten que estar o equilibrio entre equilibrado e desequilibrado para correr en montaña, sobre todo en montaña, porque ao fin e ao cabo é un sprint. Vale, algún agradecemento, un saúdo ou algo que queres decir? Sí, agradecemento, claro, aos patrocinadores que teño aquí no coche, a vos, por estar facendo esta entrevista, e, bueno, a parte da asistencia que está aí mirando po aire, e outros están vindo pa aquí. Vale, pois nada, moitísimas gracias, moitísima sorte, e vemos nas carreiras. Perfecto, gracias a vos.